Xa é oficial, PHD Noticias pasa a chamarse o Xornal da Estrada. Ese medio que desde o seu nacemento contaba o que sucedía en todo o planeta remata o seu proceso para reducir o seu mundo á estrada. No Xornal da Estrada continuaremos informándote do que máis te afecta. López Campos revalida a maioría absoluta. A Xunta remite a construción dun novo parque eólico na Estrada. O Concello subirá o IBI un 25%, co Nadal de 2003 no recordo. Da túa seguridade. Morre un octoxenario a ser atropelado por unha camioneta. Unha ferida tras contra un muro na Estrada. O PSOE anuncia que intentará que a Xunta tome medidas ante a alta sinistralidade da PO 841. Das iniciativas e da súa evolución. Xavales gaña a AELI. E dos sucesos de gran destaque. A Estrada foi a sede dos actos do Día Mundial da Arquitectura. Varios ríos e regatos desbórdanse polo paso da Borrasca Domingos. Arde parte dunha fachada na Estrada. Sempre desde o punto de vista de medio de comunicación local que nos caracteriza.